no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos xa benvida a unha nova edición de Informar que comezaremos falándolle da macrooperación contra a venda ilegal de marisco desenvolvida en Arousa. Estaremos tamén en Portosín, onde se vende asinar un convenio para acoller unha regata internacional. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Varios rexistros en depuradoras do Grove e de Cambados no marco dunha macrooperación contra a distribución ilegal de marisco. Os colectivos contrarios á mina do Touro presentaron ante a Consellería de Industria máis de 30 requerimentos para ter acceso ao rexistro mineiro e os informes sobre impacto ambiental. O Náutico de Portosín acolleu a asinatura do convenio para converterse en porto de etapa da regata La Solitaire Urgo-Le Fígaro. Arousa é un dos principais escenarios nunha macrooperación contra a venda ilegal de marisco. Se procederon rexistros en varias depuradoras do Grove e Cambados. O operativo estendeuse por varias depuradoras do Salnés. Nel participaron axentes da Policía Nacional, da Policía Autonómica e do Servizo de Gardacostas de Galicia. Ademais, interviñeron efectivos da Policía Marítima de Portugal. Neste operativo internacional practicáronse rexistros en ata 3 empresas do Grove, todas elas situadas en Rons. En Cambados, mentres tanto, as pescudas afectaron a 2 depuradoras, unha entre a Gove e outra no Facho. Os rexistros forman parte dunha operación conxunta contra a distribución ilegal de ameixa xapónica. As actuacións policiais arrancaron a primeira hora desta mañá de xeito simultáneo en ambas localidades na procura de documentación. Fora de cámara, algúns dos responsables das depuradoras onde se levaron a cabo as actuacións policiais consideran exaxerado o despregamento desta xornada. Indican que, en tal caso, as investigacións deberían centrarse en Portugal, lugar de orixe da ameixa. A operación hispano-lusa contra a venda ilegal de marisco esténdese por varios puntos da xeografía peninsular. En Galicia, ademais de Arousa, practicáronse rexistros en Poio. Tamén houbo actuacións das forzas de seguridade en Portugal, en outros puntos de España, como por exemplo en Cantabria. O dispositivo foi ordenado dende o país veciño. O xuiz luso que dirixe o caso centra as súas pescudas no presunto contrabando de ameixa mediante facturas falsas. Segundo indicaron fontes próximas a investigación a Canal Rías Baixas, o marisco procedería de zonas contaminadas do Texo, extraído de xeito ilegal. A mercancía tería chegado a Arousa e o resto de puntos onde se practicaron os rexistros sen ningún tipo de garantía legal ou sanitaria. As forzas de seguridade portuguesas levan máis dun ano detrás das organizacións que distribúen este marisco ilegal. Falamos xa agora dos argumentos das distintas confrarías para opoñerse ao proxecto da mina do Touro. Os colectivos contrarios á reapertura da mina do Pino Touro queren que a Xunta faga pública a autorización na que se amosan os termos de explotación de cobre entre os anos 73 e 86, os requerimentos feitos para a restauración dos danos causados daquela no medio ambiente e, por último, os informes feitos polas autoridades nos que se detallan os danos derivados da actividade mineira. Para iso, presentaron ante a Consellería de Industria máis de 30 solicitudes. Creemos que temos absoluta lexitimidade para acceder aos expedientes xa requeridos, e non entenderemos unha negativa por resposta, salvo que se queira ocultar información comprometida ás plataformas que así o solicitan. Os colectivos reiteran que a reapertura desta mina supón un dano irreversible para o sector gandeiro no Pino Touro e que, ademais, unha condena a morte para o sector marítimo e marisqueiro da Ría de Arousa. Algún director xeral de Minas e Enerxía dinos que se rompa a balsa solo vai sair area. Area máis unha cantidad de produtos dañinos para a saúde e para a riqueza da nosa ría. Que non nos engañen con que só vai salir area. Que tontos non somos. Nun encontro en Carril, os representantes da plataforma contraria a mina contaron co apoio de varias confrarías e colectivos arousas. O único que non queremos é unha bomba de reloxería
aí arriba que en calquer momento poida reventar unha balsa e nos contamine todo, e somos a parte máis productiva que ten toda esta ría, os que generamos os ingresos que hai, directos e indirectos, porque somos o colectivo máis grande que en estes momentos en Galicia está dando traballo. Creen que somos estúpidos. Mándanos un técnico, sempre nos mandan un técnico para ver se nos asustan. Un técnico sabe o que sabe e non nos vai dicir a verdad. Mira, un técnico non nos pode dicir que dunha balsa vai salir area. A area amontónese nunha duna ou nun montón, como queiras. Dunha balsa sale agua. Ou senón non é unha balsa. Dunha balsa sale agua máis ou menos contaminada. Unha balsa para que é? É para recoller as aguas residuales do lavado do mineral. Trátese do mineral que sea. Así como particulares e asociacións, estamos obrigados a cumprir a lei. A administración tamén debería cumprila e rexenerar unha mina que leva 30 anos pechada ou non pechada. Está vertendo cada día, como un día de hoxe que está chovendo, está vertendo millóns de litros de ácidos ao río e iso está nos afectando a nos directamente. Dende a plataforma Mina Touro Pino Non reiteran que a súa loita vai continuar e que defenderán a súa causa aínda que sexa a pé de leiradín, como na histórica revolta das Encrobas. Patrimonio vende autorizar o proxecto de mellora da fachada marítima de Noia despois de acometerse varias reformas. A Comisión de Patrimonio informou favorablemente a modificación do proxecto da fachada marítima de Noia ao visto bo da Dirección Xeral supón o pulo definitivo desta actuación, que podería sair a contratación nos próximos meses. Finalmente, instalarase unha estrutura boada sobre o malecón, con anclaxes metálicos sobre o actual muro. Suporá, ademais, unha mellora da accesibilidade peonil e da circulación rodada. O longo desa fachada marítima se poida implantar esa estrutura boada, que vai anclada con unha estrutura metálica e con os anclaxes metálicos sobre o muro do malecón, e mantense o pretil no mismo sitio, e ao mismo tempo permite a construción dunha rotonda, dun adiantamento do malecón na zona de confluencia da Ponte do Campo de Noia, que mellora a accesibilidade tanto a nivel vehículos, porque ese adiantamento permite facer os carrís de circulación máis amplios, permite tamén ampliar a beira rúa e permite asentar unha beira rúa tamén no lado contrario, nun punto angosto, nun punto estreito como é a zona frontal a exposición de automóviles Patiño. Veríase ampliado o malecón, veríase mellorada esa conectividade. Pola súa banda, o alcalde mantivo unha xuntanza cos responsables de Portos de Galicia encargados de executar un treito da obra entre o Peirao do Marqués e o Malecón de Gaset. Para evitar problemas con patrimonio, trasladáronlle os detalles do proxecto modificado por Costas, co fin de que adopten as mesmas solucións técnicas e estéticas. Ese mismo criterio trasladamos yo tamén a Portos de Galicia para que Portos, no seu ámbito competencial, que é prácticamente dende a baixada da Costa do Ferrador ata o Muelle do Marqués, utilice a mesma solución que Patrimonio autorizou para Costas, co cual entendemos que tampouco non debería existir ningún problema á hora desa autorización. Nesta xuntanza abordaron tamén a segunda fase da dragaxe da ría, que podería estar en marcha nuns meses. A intención do Executivo é que se realice mediante unha bomba dende terra para evitar a introdución de excavadoras na ría. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Satisfacción en Boiro ante a licitación do proxecto para os pantaláns mexilloeiros de Cabo de Cruz, unha actuación que supora un investimento de 7 millóns de euros. Tratábase dunha das maiores demandas dos diferentes gobernos municipais que durante estes anos pasaron pola alcaldía boirense, que por unha ou por outra razón nunca chegaba a executarse. Segundo o alcalde Xoán Xosé Dieste, a construción dos pantaláns para bateeiros en Cabo de Cruz verase finalmente cumprida este ano, grazas á aportación do goberno autonómico, que xa sacou a licitación ao proxecto. Segundo el, nos presupostos de 2018 incluirase unha partida inicial de 1,7 millóns, dos preto dos 7 cos que está presupostado o proxecto, que posibilitará a creación de 139 plazas de amarre. 139 plazas para esloras entre 12 a 22 metros, e despois o importantísimo, porque aí
xa temos unha pantalla de protección, facer outra pantalla de protección de 216 metros, que aí é nada, é unha inversión importante, porque hai un vento moi virulento que xa ten afectado a Cabo de Cruz, que os de Cabo de Cruz lle chaman algúns o nortellón, non, que pode facer verdadeiros estragos. Non de nada valdría facer os pantaláns, esas 139 plazas, se non defendemos e damos seguridade pois con esa pantalla flotante, non, de protección que frente ao vento e frente ao mar. Dieste destacou tamén a importancia desta obra, dado o peso do sector bateeiro na localidade. Ao final, creo que se completou ese ciclo iniciado na década dos 90, xa temos porto deportivo, xa temos ampliación do porto, que se invirtiron aí nos últimos anos 2011-2010, incluso algo no 2012, 12 millóns de euros, temos os pantaláns para mariscadores, temos os pantaláns para bateiros, e, polo tanto, eu estou orgulloso pois, destes 6 anos pois, bueno, por haber acadado en tempos difíciles, gracias á Xunta e ao presidente, o impulso personal do presidente Feijóo, pois de conseguir pois acadar este éxito, non? O Club Náutico de Portosín acolleu a asinatura do convenio para acoller unha etapa da regata internacional de Solitaire Urgo. Portosín volverá a converterse este verán en sede da Vela Mundial. Unha etapa da regata Le Solitaire Urgo recalará neste rincón da ría de Muros Noia, contribuindo a situála no mapa. En este caso tenemos unha prueba de primer nivel, de altísimo nivel, a nivel lo que es la vela en solitario, que la repercusión que tiene sobre todo en Francia y algunos países, bueno, sobre todo europeos, pero la gente que está metida realmente en el mundo de la vela, sobre todo en solitario en particular, tiene una repercusión y un seguimiento masivo, sobre todo en los países de francófonos. Y claro, poner la primera prueba, una etapa de esta prueba, que es la que se realiza fuera de lo que es el suelo francés, poner este puntito, ¿no?, en la ría, especialmente Muros y Noia, y que, oye, pues todo el mundo, el futuro, pues a lo mejor se acuerda, esto es un paso más, oye, pues no pasamos por allí, y la repercusión que esto va a tener cuando lo trasladen a sus puertos de origen, puede hacer una labor fantástica a la hora de poder, pues... Unas 40 embarcaciones tomarán partido en esta cita deportiva con saída y regreso desde Francia. Es un lugar muy interesante para nosotros, porque todo está próximo, el club, también la línea de llegada que está muy cerca, y pienso que los navegantes después de 3 días y 3 noches en el mar serán muy contentos de llegar aquí. As participantes súmanse ás numerosas embarcacións auxiliares e de apoio nas que tan só entre tripulantes desplazaránse ao redor dunhas 300 persoas. Este acontecemento é moi importante para a Ría de Muros Noia, o sea, deportivamente, posee a prova máis importante de navegación en solitario do mundo. E aparte, temos que aproveitar a nós como a Ría de Muros Noia, como os concellos da zona, como un poñernos no mapa en Europa, porque hai que aproveitar este acontecemento único deportivo para que nos coñezan no exterior, non? Somos unha ría cun potencial enorme, os 5 concellos temos recursos naturais, paisaxísticos, e as nosas xentes e as nosa gastronomía, que agora mesmo temos que aproveitar este acontecemento para que o coñezan en toda Europa, non? E no mundo. Ademais da importancia como atrativo turístico, a Asociación Rural de Desenvolvemento Muros Noia reivindicará a través desta regata o carácter da ría como entrada de peregrinación cara a Compostela. Daí que os participantes poderán obter a Compostela que acredite a realización do camiño por mar. Portos de Galicia presentou a súa oferta náutica no Congreso celebrado en Palma de Mallorca. O turismo náutico avanza con paso firme en Galicia. A nosa comunidade gaña peso no sector, algo que se ve reflectido nas cifras. Os portos galegos pasaron de recibir 4.000 embarcacións a máis de 9.000 nos últimos anos. Este balance positivo ten tamén efectos moi importantes na súa contorna. Non en van, calculase que cada noite que un barco pasa amarrado a porto xera ao redor de 200 euros na zona. Polo tanto, o turismo náutico xerou en Galicia preto de 2 millóns de euros de ingresos durante
o ano pasado. Estes datos foron presentados en Palma de Mallorca polo presidente de Portos de Galicia. José Juan Durán representou o ente autonómico no Congreso Náutico, poñendo sobre a mesa un balance récord para a comunidade autónoma. Aínda que o obxectivo é manter ou incluso superar estas cifras, Durán asegurou que son conscientes da importante competencia que se dá no sector. Por iso, a intención é traballar para adaptar a oferta galega ás demandas actuais. O presidente de Portos de Galicia aproveitou tamén para destacar o gran investimento realizado pola Xunta no acondicionamento dos portos deportivos e a colaboración dos clubs como dous piares deste avance no turismo náutico. Non en van as dársenas galegas dispoñen na actualidade de máis de 15.000 amarres. Agora, a fidelización do usuario náutico é unha das novas metas, conseguir que os turistas atraquen nos diferentes portos deportivos de Galicia e que despois se cheguen a gozar do territorio e das posibilidades que ofrece. Pois así poñemos o punto final ao noso informar desta semana. Lembren que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Mentres tanto, poden seguirnos a través da nosa páxina web canalriasbaixas.tv. Ata a vindeira semana. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.